galega sempre no seu conxunto, tanto a baixura, tanto a pesca artesanal, a flota comunitaria e a flotas internacionais no seu conxunto, porque todas xeneran riqueza, señoría, e emprego en Galicia e forman parte do ámbito prioritario da atención do goberno, neste caso, como é o sector da pesca. O único que lamentamos, e por eso presentamos a emenda, é a falta de concreción da súa iniciativa. A falta de concreción da súa iniciativa. Vostedes que tanto nos acusan, para evitar ter que votar favorablemente as nosas iniciativas, de presentar iniciativas moi xenéricas, mire por onde, porque vostede hoxe presenta unha iniciativa propoñendo un acordo tan inconcreto que é tanto como non dicir nada. O que presenta vostede. Preguntámonos, pedir ao Estado un marco de excepcionalidade en que ámbitos, señor Rodas? Que aspectos concretos? Porque na súa iniciativa, no acordo da súa iniciativa, non dice nada. E isto é tanto como pedirlle ao goberno sexan vostedes, vos, que a flota da RAO de arrastre en augas internacionais. Así de genérico. E por eso presentamos unha emenda. E que pedimos nosotros na nosa emenda? Algo que vostede non pide. Nos poderíamos aprobar esta iniciativa, como xa lle dixe, pero propoñemos máis concreción. Primeiro que pedimos, ampliar todas as flotas de gran altura, a todas, porque só o arrastre. Non entendemos por que só o arrastre. Porque vostede non incluye tamén a flota congeladora de Nafo, que son 15 barcos, porque vostede non incluye tamén os bacalleiros ou palangre de superficie, que son 67 barcos. E iso é o que contempla a nosa emenda. Por eso digo que nós tamén contaremos co apoio de vostede, porque vostede aceptará a nosa emenda, porque é moito máis amplia e moito máis beneficiosa para o conxunto da flota galega, porque o resto das flotas tamén existen, non só o arrastre. Estas flotas que eu te estou dicindo e que estou dando o número de embarcacións e os postos de traballo que xeneran tamén así. E no segundo lugar, que pedimos na nosa emenda? Nos reclamamos un recoñecemento da singularidade da flota de gran altura, para que todas elas poidan acceder ao rexistro especial de empresas de buques de pesca español e para que se promova a modificación da normativa comunitaria en relación co cercenamento de aletas de tiburón e para corrixir tamén a situación das tarifas arancelarias aos contingentes de toros de pescada. E para promover, por eso digo que é moito máis amplio do que vostede pide, porque vostede en definitiva pide solo para o arrastre, para promover a solicitude de simplificación para certificar os fretes desde os terceiros países. Por eso que, como vostede pide, estas tamén que nosotros pedimos son medidas para fortalecer a competitividade da flota de gran altura, nun conxunto moito máis amplio que o que pide vostede. E creo, sinceramente, honestamente, que é moito máis completa a nosa iniciativa e que enriquece moito máis a súa iniciativa, que neste caso creo que queda xunto. E xa lle anuncio, nós contamos con vostede. Acepte vostede a emenda, que é unha emenda de sustitución, que é moito máis amplia, que beneficia a moitas máis flotas que non só a do arrastre, e sacamos isto por unanimidade. E se non, tamén xa lle anuncio, este grupo ten registrada unha proposición non de lei no Parlamento de Galicia, que a traerá á Comisión ou ao Pleno nas próximas fechas, e donde nosotros non discriminaremos a ningunha flota. Non discriminaremos a ningunha flota. Por eso, esperemos que acepte a emenda e non hai ningún problema, ten usted o voto do grupo que decide se sale a iniciativa adiante ou non, que é o Grupo Popular, que é o grupo mayoritario da Cámara. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias.